De 9 minutos, situámonos en Cospeito, onde Fátima, pois nos dicías que consternación entre veciños e familiares. Efectivamente, están consternados aquí en todo Cospeito e é que o suceso non é para menos. Estamos xusto no punto onde onte falecía Javier despois desa picadura de velutinas. Estamos con Miguel, o seu amigo e compañeiro. Ti estiveches con el pola mañán cazando, non no momento que faleceu, que foi xa pola tarde, non? Que che contan os que estaban con el? Sí, nada, eu estuve pola mañá con el sobre as 12 e media aproximadamente, e estuvemos falando un rato, charlando das actividades da caza, do que charlamos sempre os cazadores. E logo despois pola tarde, cando eu regresei aquí ao monte, pois xa vin aquí uns compañeiros neste punto que estamos, e nada, acerqueime a eles a preguntar e foi cando me dixeron a noticia. Eran os que estaban con el. Eran os que estaban cazando con el pola tarde, xa foi o que me dixeron que nada, que os acababa de picar unhas velutinas. Como che conta que foi? Como foi? Sí, dixo que estaban aí cos perros e que estaba un perro aí por dentro, que mandou colocar aos compañeiros, que contaban que salira algunha peza dai, e nada, nese momento picaron as velutinas, saliron unhas velutinas e picaron. E nada, desde o punto dali, que está moi cerquiña hasta aquí, pois nada, que aquí foi cando se sentiu mal e desfalleceuse, incluso creo que puido chamar ao armado para que lle trouxera unhas pastillas, pero xa despois xa creo que nada, a cousa foi moi rápida. Que dicía el? Como estaba? Doía? El dicía que, porque lle preguntaron os compañeros, todo esta versión é o que me contaron a min, preguntaron si iba mal, si se mareaba, dixo que non, pero que lle doía muchísimo, que tiña moito dolor. Chamou o irmán para que lle trouxera unhas pastillas. Para as alerxias? Supoño que era para as alerxias, e nada, xa cando veu o irmão xa non contestaba, xa estaba mal, moi mal. Está desconsternado. Sí, home, claro, porque é un compañeiro, non deixa de ser un compañeiro de caza, que nos vemos varios domingos, cando vimos, e claro, estas noticias, pois a verdad, son un pouco jodidas, non? Pois compartimos, Miguel, o teu sentimento de todos aquí de Cospeito. Gracias por atendernos, agardamos que non volva a pasar nada similar. Sí, claro, mellor. Gracias.